Portos de Galicia compromete no exercicio 2021 un investimento de 7,3 millóns para a dotación e mellora de distintos pantaláns. Estas melloras reforzan a seguridade dos usuarios dos peiraos, así como das súas embarcacións ao tempo que optimiza a operativa portuaria e as condicións de traballo dos profesionais do mar. En Ribeira xa comezaron coa instalación. A Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, ten comprometido no exercicio 2021 un investimento de 7,3 millóns de euros en dotación e mellora de instalacións aboiantes, pantaláns e prazas de amarre nos peiraos de titularidade autonómica. O Consello da Xunta analizou o informe que, ademais, cifra o esforzo investidor nesta materia en máis de 19 millóns de euros dende o 2015. O documento recolle as distintas actuacións previstas e as fases de tramitación administrativa nas que se atopan a día de hoxe. Neste sentido, dá conta do inicio das obras de reordenación da lámina de auga de Ribeira, que suporán a creación de 100 de novas prazas de amarre. Ademais, están na última fase de contratación pendentes de adxudicación do contrato pantaláns en Corme, Pontedeume, Fisterra, O Freixo, Muros, Miño, Betanzos e Corcubión, e a reforma dos pantaláns de Testal, a construción do pantalán da Pasase e a ampliación do da Escola de Remo de Pontecesures e embarcadoiro de Valga. Entre as actuacións incluídas tamén están as que se topan na fase de tramitación ambiental, como as obras de nova construción, ampliación, reforma e mellora de instalacións de atracada en Sada, Rianxo e a Pobra do Canamiñal, así como a ampliación de atraques de Pasase en Cangas. Finalmente está a fase de redacción do proxecto Pantalán para embarcacións menores de Celeiro, no Concello de Viveiro. Así o anunciaba o presidente da Xunta. En Noia, Pontecesures e en Valga. Por outra banda, hai obras tamén en fase de tramitación ambiental para pantaláns en Sada, Rianxo, Pobra do Canamiñal e Cangas. E, por último, vamos a instalar un pantalán en Celeiro, en Viveiro, que está en fase de redacción de proxecto. En definitiva, levamos investidos en pantaláns dende o ano 15 19 millóns de euros. Ademais, xunto coas actuacións destinadas expresamente á dotación de prazas, as melloras dos últimos anos acompáñanse da dotación de fingers e brazos de amarre, así como de servizos básicos, abastecemento de auga e subministración eléctrica. Portos de Galicia conta a día de hoxe con 14.331 prazas de amarre distribuídas en 66 dos 122 portos que xestiona ao longo dos máis de 1.700 km de franxa litoral. Destas, 10.174 corresponden a prazas do sector náutico recreativo e 4.147 a prazas do sector profesional, tanto pesqueiro como acuícola, impulsadas pola Administración Pública.